As augas do Miño non valse de Belesar o seu paso por Taboada. Serán o vindeiro sábado o escenario dunha nova edición do Campeonato Galego de Inverno de Piraguismo. Logo doito anos en celebrarse na provincia de Lugo, regresa por todo alto, grazas ao apoio da Deputación que contribúe con 9.000 euros no evento para a provincia de Lugo eh, é un importante evento, eh, se enmarca dentro de, da liña que ten a área de deportes de tratar de eh, promover eh, acontecementos e campeonatos de certa relevancia, de primar eh, o, o movimento, tanto que se trascenda un pouco máis a lodo deporte, tamén a capacidade turística que, que desenvolven este tipo de eventos. 600 palistas de 40 clubs de toda a comunidade participarán na algunha das ligas que compiten, unha cifra que supón un novo récord de inscripción na primeira competición do ano. O Campeonato Galego de Inverno consiste nunha prova de 5.000 metros, pas oito ligas que se van a disputar este fin de semana. As distintas ligas terán cada unha a súa salida unha simultánea a outra e acabaremos sobre as dúas e media aproximadamente ca categoría senior, ca categoría reina. O piragüismo é un dos deportes con máis arraigo en Lugo, onde existen hoxendía sete clubs. De aquí saíron grandes palistas como Cristian Toro, ouro nas últimas Olimpiadas de Río. Temos aí un, un medio maravilloso onde podemos desempeñar o deporte que nos axuda e que, además, que é superbonito e que é pues, favorable para desenvolver este, este deporte. A Diputación de Lugo y e a Escola Provincial de Piragüismo firmarán próximamente un convenio de colaboración para fomentar este deporte entre los lucenses.